Ola, na clase de hoxe seguimos falando dos ollos e concretamente empezaremos a primeira das clases adicada ás principais doenzas que sofre. Así que comezamos. O noso corpo, como xa vimos en clases doutros anos, está cheo de órganos que funcionando sincronizadamente conseguen que este vaia ben. Cando un deles se deteriora ou se dana por un tempiño, entón é cando comezan as doenzas. No vídeo de hoxe falaremos dos ollos e, concretamente, das principais doenzas que pode sufrir, alterando así a capacidade do sentido da vista. Será a primeira parte, xa que hai moitas. A cegueira. A cegueira é a perda total ou parcial do sentido da vista, é dicir, que deixamos de ver o mundo que nos rodea de forma clara. Ao quedarse cego, a forma que temos de relacionarnos co mundo que nos rodea muda. Cousas da vida cotiá, como saír á rúa, andar pola nosa propia casa, facer unha comida, pasan a ser tarefas moito máis complicadas ata que non nos adaptemos a esta nova situación. De todos modos, non é a mesma realidade a que percibe unha persoa que nace cega, xa que non viu nunca as árbores, os coches, as persoas, que o que vivencia un cego que perdeu a vista de maior, xa que el sí que sabe que formas e cores teñen as cousas. As causas poden ser moitas: que a retina non chegue á luz, traumatismos cranioencefálicos que danan a parte do cerebro ao que chegan os sinais que envía o nervio óptico. Outra doenza son as cataratas. As cataratas son unha perda da transparencia do cristalino, é dicir, da parte transparente do ollo que nos axuda a enfocar a luz. Se vemos de fronte un ollo que ten cataratas, darémonos conta de que aparece un puntiño branco normalmente na parte negra, que de ser máis grande ou máis pequeno permitirá ver máis ou menos. As causas poden ser conxénitas, é dicir, xa naces con esa catarata no ollo, e degenerativas, aparecen coa idade xa que o cristalino se vai deteriorando e perdendo transparencia. Outra doenza dos ollos son os problemas precisamente no cerebro, non no ollo. Cando unha persoa nace cun problema no sentido da vista e non se corrixe, durante anos, a parte do cerebro que regula esa acción tampouco funcionou nunca. E que consecuencias ten isto? As consecuencias son claras. Ao non exercitar esa parte do cerebro, aínda que se corrixa o problema no ollo, non está claro que despois de anos sen funcionar, esa parte cerebral arranque.
Imos agora co ollo vago, ambliopía. Generate by AI. A ambliopía dase sobre todo nos primeiros anos da vida, cando un ollo ten predominancia sobre o outro e non van acompasados nos movementos. É doado darse conta porque os ollos non miran sempre na mesma dirección. Normalmente pode corrixirse colocando un parche no ollo dominante durante un determinado período de tempo para que o outro ollo colla o ritmo. Imos agora coa miopía. A miopía é un problema de refracción da luz, é dicir, de como a luz se reflexa dentro do ollo. Os miopes teñen problemas para ver de lonxe. Segundo o grado de miopía, poden ver as cousas de lonxe máis ou menos borrosas. A intensidade da miopía mídese en dioptrías. Cantas máis teñas, menos ves. A miopía ten cura. Podes arranxar o problema cunhas lentes de contacto e tamén, nos últimos anos, ata curarte tras unha operación cirúrxica. A última das doenzas que veremos hoxe é o astigmatismo. O astigmatismo é un problema tamén coma a miopía da refracción da luz, mais neste caso prodúcese porque a córnea ou o cristalino teñen unha forma anormal. Aquí podemos ver unha visión normal e outra con astigmatismo. Se tes astigmatismo, ves a realidade borrosa ou distorsionada, os ollos cánsanse moito máis, ves peor pola noite. Ten solución? Ao igual que na miopía, pode corrixirse tras un estudo ocular cunhas lentes de contacto. Isto é todo por hoxe. Na seguinte clase seguiremos falando das doenzas dos ollos. E agora... tócache! Verdadeiro ou falso? Cando es cego, elo por igual de ambos os dous ollos. Se uno mira, o outro tampouco pode ver. É falso. Podes ter cegueira parcial e ver soamente por un ollo e polo outro non. Gran resposta! Podes atoparme como @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na nosa páxina web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.